O baloncesto de primeiro nivel masculino regresa a Vilagarcía grazas ao torneo En Cesta Rías. A competición celebra a súa sexta edición de novo contando con equipos da Liga ACB. Os amantes ao básquet poderán gozar este ano dos dous equipos galegos da Liga Endesa xunto con Unicaja e Juventud. Para toda a xente do deporte ter a 4 equipos deste nivel en Vilagarcía, un evento que sen parangón no verano no baloncesto nacional, porque simplemente está a Supercopa, para digamos, igualar un formato de 4 equipos en formato cuadrangular, eu penso que ten que ser un orgullo, é unha seña de identidade de Vilagarcía este torneo que leva 6 anos crecendo, que leva 6 anos vendo como todos os mesmos equipos nos chaman para vir, algo impensable fai 6 anos. A competición celebrarase do 10 ao 12 de setembro. O primeiro día disputaránse as semifinais e o domingo as finais. Las semifinales son a las 7 de la tarde jugará el Río Breogán con el Juventud de Badalona y a las 9:15 del viernes, a continuación, jugará el Obradoiro con el Unicaja de Málaga. Luego la competición pasa el domingo por la mañana, a las 11 menos cuarto será el tercer y cuarto puesto y a la 1 del mediodía la final. Y ahí se sabrá el vencedor de esta sexta edición. O torneo estará completamente adaptado ás normas sanitarias cunha ocupación limitada a tan só 400 persoas. Os organizadores non poderán levar a cabo outras actividades complementarias como en anos anteriores, pero aínda así o espectáculo está garantido. Con a presencia de xogadores de altísimo nivel, verá un campeón da NBA en 2 ocasións con Miami Heat de LeBron James, como é Norris Cole, o base de Unicaja, campeón do mundo como é Guillem Vives ou Pau Rivas, xogadores que con pedigrí europeo de primeiro nivel que están nestas plantillas, proxectos de grandísimos xogadores como Musa ou do Breogán, un Obradoiro moi fortalecido de cara a unha temporada, penso que moi ilusionante para todos. Ademais de ver os dous equipos galegos, a emoción da competición tamén está en ver o nivel dos 4 participantes, xa que este torneo disputarase a tan só unha semana de comezar a Liga ACB, a última oportunidade para que os equipos poñan todo a punto para comezar a temporada con bo pé.